lingüas. É necesario que teñamos o noso propio lugar tamén nese ámbito digital. Ben, imos comezar a falar primeiramente da primeira desas ferramentas, que sería o TTS. Vale, TTS, de onde ven ese nome? Como sempre, temos que buscar a referencia no inglés, text-to-speech. Serve basicamente para a conversión de texto escrito en voz. Tamén se adoita coñecer co nome de síntese de voz. É basicamente pois esa tecnoloxía que nos serve para transformar un texto escrito en fala. Este sería o demo, a presentación que está disponible dende a página web do proxecto Nós. Basicamente é moi doado, o único que temos que escribir sería pois un texto de proba. Por favor, Dani, fainos aí un hola, boas tardes. Vale, xeramos voz, simplemente, hola, boas tardes. Devolvenos o resultado. Podemos reproducir tantas veces que iramos, e se llegamos a xerar voz, o que creamos son novas reproduccións do mesmo hola, boas tardes, do mesmo texto. E despois permítenos tamén descargalo ao noso ordenador para que poidamos traballar con ele. E é interesante comentar a variedade de voces que temos disponibles nesta aplicación do proxecto Nós, nesta ferramenta do proxecto Nós. Temos tres voces masculinas e 3 voces femininas. Concretamente, dentro do proxecto desenvolvéronse as dúas primeiras, que serían a voz de Celtia e a de Brais. Son as que están un pouco máis, as que ofrecen mellores resultados, por así dicilo. É certo que son as únicas dúas voces tamén que foron gravadas por profesionais, nos dous casos actores de dobraxe, unha actriz e un actor de dobraxe, e tamén foron creadas en estudos profesionais de grabación. Por lo tanto, a contorna tamén influe. E as outras voces foron creadas por parte de persoas amateur que decidiron participar nese proxecto e posteriormente doalas. Sería o caso de Icía, Paula e Iago, e por último a voz de Isabela pois sería dunha profesional da radio. Podemos volver á presentación. Sería basicamente isto que estivemos comentando. Ademais, o caso de Celtia e de Brais tamén son os corpus máis amplos, 20 horas e 18 horas, fronte, por exemplo, que atopamos nas voces de Paula e Iago, que son apenas pois unha hora. Vale. É certo que o TTS que nos ofrece o proxecto Nós non é a única ferramenta de TTS en galego que temos disponible. Anteriormente xa contábamos coas voces de Cotovía. De feito, esta Isabela e Iago que aparecen en Cotovía son as mesmas que comentei antes, e as voces de Icía e Paulo tamén foron originariamente gravadas en Cotovía. Logo, pois, doáronse ao proxecto Nós. Tamén existe a ferramenta de Loquendo, seguro que a tedes moi escoitada, ou polo menos algunha vez escoitada, esa voz de Carmela, porque é a que está integrada nas páxinas web da Xunta, por exemplo, pois cando queremos ler o DOGA. Existen outras posibilidades, como por exemplo as voces de Microsoft, que tamén son creadas con redes neuronais. As outras foron creadas con selección de unidades, que son uns métodos agora máis en desuso. E esas voces de Microsoft serían a de Sabela e Roy. Neste caso non é a mesma Sabela, é unha Sabela diferente. Bueno, creo que tamén teñen algunhas voces dende Google que sacaron aí relativamente pouco, entón, pois sí que temos un certo abano para poder comentar. Ben, como podemos aplicar estas cuestións na nosa aula, nas nosas aulas, no noso día a día? Pois, en primeiro lugar, creo que unha cuestión fundamental pola que tiñamos que comezar era por nomear a atención á diversidade.
por suposto, os sistemas de TTS, pero tamén os sistemas de ASR, dos que despois nos vai falar Dani, axudamos a reforzar a inclusión do alumnado mediante a adaptación de recursos e materiais didácticos, moi en liña, pois, con ese deseño de múltiples medios de representación, non? Pois teríamos que apoiar as oportunidades para personalizar a presentación da información, apoiar múltiples formas de recibir a información, etc. Por exemplo, uns lectores de pantalla que poderíamos pensar que estivesen deseñados basicamente para persoas que tivesen algún tipo de problema visual, en realidade poden sernos tamén de gran utilidade para traballar con alumnado que presente pois dislexia e que poida acceder dun xeito moito máis doado ao contido do noso texto de xeito oral, ou para calquera persoa que pois queira acompañar o propio texto cunha lectura, non? Que acontece? De momento temos unha escasa integración deste tipo de ferramentas. Unha das poucas integracións que poidemos atopar foi, por exemplo, esa ferramenta Xlearning, que supoño que todos e todas coñecedes, que presenta esa posibilidade de crear contido DUA específico, verdade? Dentro dese contido DUA, pois teríamos que crear, en primeiro lugar, o contido principal, que sería como a pestaña xeral que vai ver todo o mundo, e logo temos distintas posibilidades, pois unha de lectura facilitada, outra de audio, que sería onde poderíamos incluir a información creada co TTS, e tamén outra de apoio visual. O ideal sería, por suposto, que dentro da propia aplicación poidésemos ter pois algunha ferramenta directa que nos pasase o texto a voz. Non é posible, o que teríamos que facer pois sería pasalo por algún TTS, como que ensinei antes do proxecto NOS, e logo colocalo, simplemente. Vale, trouxemos tamén algúns exemplos de actividades que poderíamos facer na nosa aula, incluindo pois unha ferramenta TTS, non? Unha posible actividade que se nos ocorriu sería para traballar, por exemplo, cuestións relacionadas coa acentuación. Pois podemos dividir a nosa clase pois en grupos, en parellas, e repartir ao alumnado distintos textos que non estean puntuados. A típica actividade de coloca o acento. Pero, obviamente, non é o mesmo que o alumnado lea ese texto e teña que ir el colocando o acento que sexa o TTS quen o lea, porque o TTS vai ler as palabras tal e como están escritas. Se non teñen acento, sen acento. Por exemplo, regalaron un xilofono de plástico esta maña polo meu aniversario. Si ou si vai chamar a atención. Regalaron un xilofono de plástico, iso hai no que acentuar. Vale, entón, a idea é que pasen estes textos polo TTS, que os escoiten, que coa axuda do TTS pois poidan detectar máis facilmente que acentos son os que nos faltan, e por último, pois que unha vez feita a tarefa, revisen de novo e escoiten a versión correcta, non? Regalaron un xilófono de plástico esta mañá polo meu aniversario. Vale, sería pois a idea, e podese facer, pois, por exemplo, para traballar a diérese, para traballar a puntuación. É certo que hai algunhas palabras que non nos vai funcionar, por exemplo, esa acentuación diacrítica que nos permite distinguir entre palabras tónicas e átonas, van se pronunciar igual, pero sí que para moitos acentos, pois, podería ser interesante. Vale, vou contar outra actividade, neste caso, pois centrada en pares mínimos de puntuación. Sería tamén unha adaptación de actividades que pois, podemos facer con moita normalidade na nosa clase, non? Pois o alumnado debe buscar diferentes posibilidades de puntuación e contrastar a súa pronuncia coa axuda do TTS. Unha actividade típica de, imos comer nenos, ou imos comer nenos. Non se pronuncian igual, se non se pronuncian igual é porque tampouco teñen significados iguais. Seguro que nos resulta moito máis doado interiorizar este tipo de diferenzas cando as escoitamos que simplemente que cando as vemos escritas, verdade? Pode ser un apoio moi interesante nese sentido. Dame tempo de outra actividade? Dai. Vale. Pois nada, comentamos unha última actividade. Por exemplo, para buscar diferenzas fonéticas, cando esteamos explicando pois, o sistema fonético galego, non? Podemos dividir a clase en parellas, en grupos,
e ofrecerles distintos textos para que comparen o resultado que devolve un TTS en galego e o resultado que devolve un TTS en castelán. Que é ao que deberían prestar máis atención? Pois seguramente un TTS en castelán non vai distinguir vogais abertas e pechadas, un TTS en galego sí, un TTS en castelán probablemente non dea pronunciado o xe, non poda pronunciar un N velar, mentres que un TTS en galego sí que vai ser capaz de facelo. Son algúns exemplos. Gústame o xamón. Gústame o xamón. Non hai comparación, verdade? Vale, perfecto. E a partir de aí, pois, tamén se podería iniciar pois, algún tipo de debate para comentar a necesidade de contar con ferramentas que nos axuden a consolidar ese modelo lingüístico afastado da castelanización e da deturpación tamén no ámbito das tecnoloxías lingüísticas. Non? Tiñamos máis, pero podemos pasar ao ASR. Sí, comentas. Podemos pasar a... Bueno, sí, nada, basicamente que se poden usar para moitas outras cuestións, por exemplo, para comentar erros que poden ter en xeral os TTS, que poden ser moi variables, pois a calidade, a emisión de sons, a confusión, algunhas palabras que poden ter pronuncias diferentes, aínda que se escriban do mesmo xeito, os problemas que van a aparecer nos estranxeirismos, que non van a estar contempladas. Por suposto, ao fin e ao cabo non deixan de ser máquinas e entoacións artificiais que van poder aparecer. E algunhas outras aplicacións que consideramos que poden ser tamén pertinentes en algún momento, pois, por exemplo, para realizar entrevistas ou pensar posibles entrevistas con autores e autoras da nosa tradición literaria, dramatizacións, telos en conta pois nalgúns podcast para pequenas entradiñas, intermedios, poden ter distintas utilidades. Vale. Ben, pois moi boa tarde. Antes de empezar eu, teñemos que dar 2 recados de Olga, que me dixo que vos dixese que por favor fose descubrindo a enquisa, e que para o roteiro que se queda abaixo, para sair a hora que sexa, que non sei a que hora é. Me dixo que hora era, pero que se queda, pois que se queda abaixo. Vale. Eses son os 2 recados. Eu vou facer a parte entón de ASR. Vou falar un pouco do inverso do que acaba de falar dela. Que é o ASR? ASR son as siglas en inglés de recoñecemento automático da fala. Vale. Entón, en que consiste iso? En pasar de audio, de texto oral a texto escrito. Para que? Para que as máquinas o entendan. Porque as máquinas o que procesan é texto escrito, non funcionan con ondas sonoras. Vale? Entón, como funciona o sistema? Básicamente, é un modelo de redes neuronais, neste caso usanse transformes, que o que significa é que en vez de transcribir letra a letra, son a son ou palabra a palabra, colle con texto máis amplo. Isto que fai que a transcripción sexa un pouco máis exacta, porque ten máis contexto para transcribir, entón é máis probable que atine non só nos sons, senón tamén na palabra que debería ir nese sitio en cada caso, non? Porque transcribe tendo en conta o contexto, non? Entón, de onde parte o proxecto NOS é un modelo de ASR. Colleu un modelo preadestrado por Meta, que é a empresa de Facebook, de Instagram e todo isto. Entón, que era de código aberto, está libre, disponible. Este modelo estaba adestrado con 400 e pico mil horas de audio aliñado texto-fala, vale? Estes modelos adestranse con corpos inmensos de audio aliñado coa súa transcripción para que aprenda a conexión entre as dúas cousas, non? Entón, este modelo estaba adestrado con unha pila de horas en alrededor de 130 linguas. E de que serve isto? Serve como base, é dicir, este modelo ten xa unha idea para entender sons humanos, digámoslo así, non? Entón, que está facendo o proxecto NOS? Está especializando ese modelo en procesar e entender o galego oral, vale? Isto todo está en desenvolvemento, exactamente igual que o TTS, cada vez funcionarán mellor, non? Porque cantos máis recursos se vayan facendo e se vayan adestrando con esos recursos, pois mellor funcionarán. Ben, con que datos se adestrou o modelo do proxecto NOS? Con estes, fundamentalmente. O máis destacado é Parla Speech, que son sesións do Parlamento de Galicia e temos moitísimas horas, 1600 horas, vale?
E despois temos tamén outros dous destacados que son Common Voice, despois falaremos do que é Common Voice, e Falai, que foi un proxecto moi interesante da Universidade de Vigo que recolleu galego oral por toda Galicia, 311 concellos, 313 que hai, non? Se non me falla a memoria. Entón, aquí puxen un asterisco en Common Voice porque, claro, as horas que eu consultei que ten Common Voice son as de Common Voice 25. O modelo que temos agora mesmo foi adestrado aínda con Common Voice 17, que parece que hai moita diferenza en números, pero Common Voice actualiza bastante periódicamente. Entón isto significa que o modelo se adestrou cos datos de Common Voice hai uns meses, haberá, eu que sei, algo máis de medio ano, probablemente. E que tal funciona entón o chintófono? Bastante ben, non ten moita dúbida. Non é porque traballásemos nós ali, é porque o din os datos. É dicir, isto mídese fundamentalmente coa WER. A WER é a taxa de erro en palabra. Isto que quere dicir que unha WER do 10% implica un acerto do 90%, vale? Entón, bastante ben, estaremos de acordo. Se vemos, a WER do modelo do proxecto NOS ten vai do 4 ao 16%, vale? Dependendo do texto ou do corpus ao que se enfronte. Entón a media estaría nun 9, nun 10, unha cousa así. Hai que ter en conta tamén que hai corpus máis grandes que outros. Este era inmenso, por exemplo, en comparación cos demais, que ten unha boa media, por exemplo. Entón, daqui xa extraemos unha conclusión que é o ASR vai funcionar distinto dependendo de a que texto o enfrontemos. E de que vai depender o seu funcionamento? De que o texto ao que o enfrontemos se pareza aos datos que ten no seu adestramento. Canto máis se parece o texto ao que o enfrontamos aos datos cos que se adestrou, mellor resolve. E canto menos, peor. Xa supoñemos, con esta información, que vai transcribir peor. Canto máis dialectal se xa fala, canto máis, peor vai transcribir. Entón, non sei se faltou unha cousa daqui, creo que non. Vamos a facer unha proba. Vale, este é o demostrador do ASR do proxecto NOS. Entón, cando entramos aquí, podemos subir algún ficheiro ou podemos gravar directamente. Vale, vamos facer unha grabación e vemos como transcribe. Aquí, como o micro está na pantalla, hai que chegarse. Entón, moi boa tarde, son Daniel Fernández, falo desde as xornadas de lingua e literatura galegas. Dalle. Acabar a grabación. E despois transcribimos. Podemos escoitar a grabación aí ao lado, reproducimosla agora se queremos. O micro está na pantalla. Hai que chegarse. Entón, moi boa tarde, son Daniel Fernández, falo desde as xornadas de lingua e literatura galegas. Acabar a grabación. Vale, entón vedes que é bastante ben. É dicir, hai erros, lóxicamente, pero isto, cun micro moito máis próximo e que recolle mellor, todo iso funciona ben. As probas todas que fixen antes de ir para aquí transcribíanme perfecto. Pasa que aquí, claro, ten que fallar porque senón non ten chiste. Entón, como podemos usalo? Pois como acabo de facer eu, accedendo a asr.nos.gal e facendo, é dicir, isto pode facer absolutamente calquera. Canto tarda en transcribir? Depende, porque o modelo é bastante rápido. De feito, outra opción que temos, que poño aí, é descargalo, podese descargar desde Hugging Face e executalo no ordenador. Que pasa? Para isto necesitamos unha idea mínima, un coñecemento mínimo do uso da liña de comandos, vale? De Python, estas cousas. Mínimo, non fai falta saber moitísimo, pero algo sí. Entón, claro, xa non é para todo o mundo. Pero na web sí. Entón, se executamos en local, o modelo é bastante rápido, realmente. Se o executamos na web... Tedes algún tutorial para descargalo? Non fixemos tutorial para descargalo porque fixemos unha presentación para o usuario xeral, de plan. Sí. Pero bueno, unha persoa que xa teña coñecemento de liña de comando seguramente xa sabe o que é Hugging Face e xa sabe como descargar o Hugging Face e todo iso. Pero bueno, sí, sería unha opción. Entón, se o executamos desde a web, o que vai pasar é que ao tempo que lle leva a procesar o modelo súmase o tempo que necesita o servidor para actuar tamén. Entón, ás veces pode ser lento. E non vai depender, incluso, moitas veces, do texto que subimos. Non vai ser proporcional. Hai veces que, ao mellor, un texto grande o transcribes bastante rápido e outras veces unha frase como a que dixen agora levalle 20 segundos, non? Que proporcionalmente. Entón, hai outros sistemas de ASR que entendan o galego? Hai. Hai algún que funcione ben? Hai tamén. Whisper funciona bastante ben. Whisper é un modelo de código aberto que desenvolveu OpenAI, que é a empresa de ChatGPT,
hai unha versión que foi fine-tuneado por Mozilla, por Common Voice. Fine-tunear significa mellorar, digámoslo así, e funciona bastante ben, certamente. O que pasa é que, bueno, ten o modelo de linguaxe ten un chat GPT, digamos, incrustado, e iso fai que ás veces alucine un pouco, pero funciona bastante ben. Vale. Que podemos facer con isto? Porque en principio parece que tanto co TTS como co ASR a mellor non nos xorden ideas así inicialmente de isto, que fago con isto na aula. A primeira idea, imos soltar unha serie de ideas. Isto significa que non pode haber máis? Pode haber moitas máis. É dicir, estas son as que se nos ocorreron ou as que nós probamos en algún momento, vale? Entón, a primeira delas é o ditado inverso. Como facemos isto? O alumnado escribe, non? Escribe un texto, como sexa, leio o ASR e o ASR transcribe. Entón o alumno compara, ou a alumna compara a transcripción co original, vale? Que temos aquí? Temos expresión escrita, temos un mínimo de expresión oral, lida, e despois temos análise lingüística, porque esa transcripción vai analizar, non? Entón analízase, que pasou aquí? Quen errou? É dicir, isto escríbese como escriben eu ou escríbese como escribe a máquina? Vou buscar, vale? Entón, foi erro meu, escribín mal, pronunciei mal, ou foi erro da máquina que entendeu mal, prediciu mal a palabra ou alucinou? Vale? Porque pode pasar calquera desas cousas. E un punto importante é este. O texto, non sei se vos fixastes, cando antes transcribiu todo en minúsculas. Absolutamente todo en minúsculas. E sin comas, nin puntos, nin nada de nada. Iso na xerga das tecnoloxías lingüísticas chamase texto normalizado. Vale? O texto normalizado é aquel no que todo está en palabras, non hai símbolos, non hai signos de puntuación, non hai números arábigos, non hai nada. Só hai palabras. Vale? En minúsculas, sen maiúsculas. Entón, aquí hai un elemento importante a ter en conta. Esta diferencia de normalización, lóxicamente, vai acontecer. Vai haber aí unha diferenza que o alumnado vai ver e que non conta, porque non é un erro, vale? É como funciona o modelo. Outra tarefa, así bastante a primeira vista. Claro, se o modelo devolve un texto que non está puntuado nin capitalizado, puntuémoslo e capitalicemos, non? Un exercicio de collemos o texto, ese texto normalizado e desnormalizamos, transformámoslo en texto humano, vale? Isto é algo, estas duas actividades parecen moi fáciles de facer, podemos facer en un momento en calquera sesión, non? E aquí a alternativa poderíase facer individualmente ou en parellas, non? Entón, en parellas o alumnado corrixe a mesma transcripción individualmente e despois comparan os resultados. E isto pode ser interesante para falar, por exemplo, do significado da puntuación, porque a puntuación non é unívoca, como poño aí, non? É dicir, podemos puntuar de maneira distinta e que sexa correcto. Outra opción bastante interesante. Claro, como falamos antes, se os datos non coinciden cos que se adestrou o modelo, vai transcribir peor. Por tanto, se os sometemos a textos dialectais, poden sair cousas interesantes daqui. Que podemos facer? Por exemplo, nós estamos dando dialectoloxía na aula. Entón, dividimos o alumnado en grupos e dicimosles a cada grupo que teñen que escribir un texto no que aparezan representadas os trazos dialectais dunha determinada área. Cada grupo escolle ou asígnase unha área dialectal, digámoslo así. Fai ese texto, o alumnado fai ese texto, leio o ASR e despois o ASR transcribe. Que vai ter que facer? Revisar a transcripción e ver que pasou. De aquí poden sair debates interesantes, porque aquí podemos falar de corrección, incorrección, ese tipo de debates de é correcto, non é correcto, por que non é correcto? Por que non me transcribiu ben, profe? É porque non entendo o que eu lle digo, é porque eu non podo falar así. Entón, e de aí ten que sair esa idea de que é o estándar tecnolóxico, que é o estándar lingüístico, teñen que ver, non teñen que ver, o estándar tecnolóxico, lóxicamente, son os datos co que se destrou o modelo, e o lingüístico, xa sabemos o que é. Entón, daqui parece que poden sair unha serie de elementos e debates bastante interesantes. Outra cousa, diferenzas diamésicas. Se temos, lóxicamente, o SR é bastante útil para falar das diferenzas entre texto e fala, non? Entón, sometamos esas diferenzas ao extremo. O alumnado fala espontaneamente o ASR durante 2 minutos, transcribe ese texto e despois ten que transformar o texto, por exemplo, vale, adaptalo ao oposto, é dicir, a un texto escrito de rexistro formal, vale?
Entón estamos traballando cos extremos, isto serve-nos moito para traballar rexistros, para traballar diferenzas entre texto e fala, etc. Podes facer tamén en parellas, non? A parella escolle un tema, unha persoa da parella fala a ASR, improvisa coloquialmente, informalmente sobre un tema. A outra persoa da parella escribe un texto o máis formal posible sobre ese mesmo tema. Comparan a transcripción co texto e ven as diferenzas que existen, por exemplo, tamén. Vale, se sodes un pouco frikis da fonética como a min, isto pode ser interesante, porque é unha maneira de explicar fonética ou trazos fonéticos ou características fonéticas ou o que se queira de forma, como lle chamaríamos eso, experimental, non? De forma experimental. Entón, temos que decidir que imos investigar, non? Pois imos poñer a prova o ASR, a cuestión aquí é examinar o ASR, non? Entón dicimos, o ASR non vai ser capaz probablemente de diferenciar vogais abertas e pechadas. Vamos mirar. Entón hai que deseñar o experimento, hai que deseñar unha serie de enunciados, claro, non vale un. Temos que facer un experimento con xeito, ten que haber unha cantidade substancial que permita extraer unha conclusión, non? Entón, deseñamos unha serie de enunciados, gravámolos, transcribímolos e analizamos as transcripcións. Que pasou aí? Diferenciou? Non diferenciou? Cando sí? Cando non? Etcétera. Vale. Isto podes facer con calquera elemento, eu puxen aí algúns exemplos, pero podes facer con calquera cousa. Encontros vocálicos, sobre todo contraccións espontáneas destas que non se escriben. Seseo e geada. A geada igual recoñece, o seseo ou si ou non. Nasal velar e alveolar. Claro, se eu lle digo non o sei, tamén o fixen, vai escribir nono ou vai escribir nono. Vale, todo isto podes experimentar co rotacismo, podes experimentar co ASR. Máis cousas, cambio de código. Isto parece unha actividade interesante para falar de diglosia, para falar de bilingüismo e para falar do propio cambio de código. Non, esta idea de que o castelán inserido en contextos de galegofalantía indexicaliza ridículo, indexicaliza ironía, indexicaliza este tipo de cousas, pode ser interesante para ese tipo de aulas. Entón, que facemos? O alumnado escribe, expresión escrita, escribe un texto, seguramente un diálogo, no que hai que inserir elementos en castelán no medio do galego. E transcribese con dous modelos distintos, por exemplo, nos ASR e Whisper. Entón, que facemos? Analizamos as dúas transcripcións. Prodúcese o cambio de código na transcripción. Como trata o cambio de código cada modelo? Whisper galeguiza, por exemplo. Xa vos lo adianto eu. Whisper galeguiza o castelán. Hai algún que galeguiza o castelán? Whisper. Hai algún que castelaniza o galego? Pode ser o de Google, creo recordar que castelanizaba o galego. E despois, isto pode ir máis alá. Podemos facer un debate. Por que se comportan así os modelos? E incluso podemos entrar no terreo do moral ou das ideoloxías lingüísticas, non? Que debería facer un ASR en galego? Debería ser monolingüe? Debería ser bilingüe? Debería galeguizar o castelán ou non? Debería transcribir en castelán? Pode ser un debate interesante este. Vale, e despois hai unha serie de actividades, non? O ASR, igual que o TTS, ten problema cos estranxeirismos e cos nomes propios. Por que? Porque non están representados no corpus, claro. Isto é unha idea, pero non lle atopei moito fío do que tirar. Pode ser interesante o mellor para cando estamos explicando a versificación, a diferencia entre verso e prosa, cousas así, o ritmo da escritura, da fala, pero non... E despois podemos armar algún debate alrededor de tecnoloxía, galego e tecnoloxía, non? É dicir, que consecuencias ten, isto xa non sería usar o ASR, pero sí que é un debate alrededor da tecnoloxía e do galego, non? Que consecuencias ten que a tecnoloxía, por exemplo, non recoñece o galego? Que pasa? Non? É importante, non é importante, por que? Unha tarefa que pode ser interesante é esta. O que pasa é que isto xa é unha cousa moito máis densa e moito máis extensa de calquera das outras que presentei, vale? Porque aquí temos que ter un vídeo. Podemos facer un vídeo para calquera cousa. Pode ser outra materia, pode ser a nosa, pode ser calquera cousa. Extraemos o audio, transcribímolo co ASR, e facemos a actividade dúas, puntuar, corrixir, capitalizar. E despois temos que utilizar algunha ferramenta de software libre, eu puxen aí algúns exemplos, pero non provei ninguna. Eu sei que existen, pero non os provei. Vale, seguramente hai moitas máis. E utilizamos algunha desas ferramentas de software libre para aliñar o texto que nos transcribimos co vídeo original, e aparece xa en formato de subtítulo. Vale. Isto pode ser interesante, por exemplo, para temas de atención á diversidade, de transcribir para persoas xordas ou cousas así.
Que máis? E despois pode ser un bo complemento para, por exemplo, traballos de campo, transcribir entrevistas e calquera das actividades, e isto é bastante xeral, deixámoslo anotado aquí, pero é bastante xeral, calquera das actividades que propoñemos serían susceptibles de ser convertidas nun proxecto de investigación, vale? Que está tan en boga en bacharelato, sobre todo. Vale, e imos falar por último dunha última ferramenta que sería Common Voice, que supoño que tamén máis ou menos é posible que nos soe, porque se estivo promocionando bastante, pois durante algúns meses atrás. Common Voice é unha iniciativa de Mozilla onde participa tamén o proxecto NOS. Concretamente, é unha plataforma gratuita de software libre deseñada para a creación comunitaria de grandes conxuntos de datos, de fala e tamén de texto. Importante, gratuito, software libre e ademais ten un gran abano de linguas. Mais de 130 linguas ten representadas actualmente nese corpus e síguese aumentando, síguese expandindo con máis. Como está o galego? Temos aquí datos sobre o galego. Actualmente en Common Voice contamos con 409 horas. Un pouquinho máis de 6.800 falantes e unha validación, quere dicir que esas horas fosen escoitadas por outras persoas e valoradas estaban correctas ou se había certas incorreccións. Esa validación está case nun 75% e temos un corpus oral para que poidamos seguir grabando moi amplo, case non máis de 1 millón de frases. Son datos bastante bons, é certo, de feito comentaba que estivera bastante de moda hai algúns meses, porque houve distintas iniciativas de ir levando o proxecto por distintos concellos de Galicia para chegalo un pouco á poboación e que todas as persoas que quixesen participar pois poidesen poñer tamén o seu graniño de area. Que acontece? Pois se comparamos con outras linguas que temos na Península Ibérica, pois vemos que ainda nos falta moito camiño por andar, non? Por exemplo, co catalán, que teñen xa pois un corpus de case 3.500 horas, co castelán, con 2.300 horas, ou o éuscaro, que é o que está un pouquinho máis próximo de nós, con 716 horas. Entón, pois a idea sería seguir traballando, seguir enriquecendo estes corpus de datos para, entre todos, conseguirmos tamén axudar a esa tecnoloxía lingüística que se está desenvolvendo en galego. Entón, como podemos participar, axudar a Common Voice? Pois temos distintas posibilidades para facer iso. Basicamente, esas tres que temos aí, falar, escoitar ou escribir. Se clicamos na opción de falar, botamos unha man, por favor. Aí, certo? Temos dúas posibilidades, vale? Que sería ler frases, é dicir, unha lectura, vásenos poñendo frases e o único que temos que facer é irlas lendo, e unha versión máis experimental que se comezou a ensaiar pois hai un ano máis ou menos, que sería a de responder preguntas. Damos unha pregunta e a raíz desa pregunta nós somos os que temos que crear todo ese material. Teríamos a seguinte opción, que sería a opción de escoitar, de validar. Teríamos que validar as lecturas, tamén teríamos a posibilidade de transcribir esa fala espontánea que outras persoas fixeron respondendo ás preguntas. E por último, teríamos a posibilidade de escribir tamén, engadindo as nosas propias frases, pero, como dicía antes, pois sería a opción menos interesante agora mesmo, dado que temos bastantes frases xa no corpus galego. O máis interesante sería, pois, sobre todo, doar a nosa voz para poder falar, non? Falar aí. Ben, Dani vai nos comentar algunhas aplicacións que se poden ver tamén de Common Voice na clase, e para algunhas desas aplicacións sería necesario descargar os corpus, non temos tampouco ningunha
ningún material específico sobre como descargar, simplemente dicir que nos temos que registrar previamente para que quede guardado, que unha especie de registro das descargas que se fagan en Common Voice, e logo simplemente o que teríamos que facer era buscar o noso idioma, o idioma co que queiramos traballar, se nos pos por aí DL. Sí, bueno, ou aquí, da igual. Sí, perfecto. E vemos que nos dá dous corpus, non? Serían o de fala dirixida, que sería esa lectura desas frases, e o de fala espontánea, que sería o corpus que se corresponde coas respostas ás preguntas que nos ofrece Common Voice. Este era o que estaba comentando antes, e nada máis. Vale, entón, bueno, con Common Voice xa é diferente, non? Porque xa, en principio, xa vemos cousas, xa a propia plataforma ofrece tarefas que se poden facer. Podes falar, podes validar, podes escribir, podes facer de todo, non? Entón, isto xa aparece, é dicir, xa hai moitas cousas que nos dá feitas a propia plataforma. Entón, pódese gravar improvisando algo, pódense gravar frases lidas, pódense validar grabacións alleas, pódese transcribir o que outro improvisa sobre as preguntas de fala espontánea e pódese validar as transcripcións que outras persoas fan. E tamén, como dicía Noelia, pódense redactar frases ou máis frases ou máis preguntas para o corpus. É certo que isto, ao mellor é menos interesante a nivel colaborativo en Common Voice, porque xa hai máis de 1 millón de frases, por exemplo, no corpus de lectura, non? E tamén hai bastantes preguntas, pero sí que pode ser interesante como exercicio, por exemplo, de expresión escrita, non? Entón, isto podese facer directamente calquera destas tarefas que ofrece a plataforma, ou podemos dar unha dimensión na aula. Que dimensión lle podemos dar? Pois que durante o proceso o alumnado anote algunha cousa, non? Que nos pode interesar que anote? Pois pode nos interesar que anote, por exemplo, problemas que tivo. Entón, cando falamos de gravar fala espontánea, o alumnado pode anotar aquelas preguntas, non, sobre as que lle custou falar, por exemplo, e despois comentanse na clase. Cando falamos de grabación de frases, pódense anotar frases complicadas que deron problemas, non, que custou ler ou que eran raras de ler por algún motivo, e tamén se pode comentar na clase por qué, por que non. A validación de grabacións pode ter bastante sustancia, porque aquí os problemas, claro, que hai que tomar decisións. Entón, a toma de decisións ten cousas. Entón, aquí, por exemplo, sempre van a aparecer cousas na validación, dúbidas, que se poden anotar e se poden despois poñer en común na aula. Aquí van a aparecer un montón de problemas, porque na transcripción e validación de fala espontánea imos empezar é que dixo non sei que, podo escribir iso, podes escribir iso. Profe, pero é que eu non sei como se escribe non sei o que, pero aquí vai haber un montón de problemas, non? Escribo repeticións. É que nos textos orais hai moitísimas repeticións. Escríbense todas, sí ou non? Os anacolutos, escríbense, sí ou non? Vai haber moitas dúbidas con este tipo de exercicios, vale? E isto pode ser interesante como expresión escrita pautada, é dicir, hai que escribir frases entre 5 e 15 palabras, non? Duns temas determinados, non se poden usar certos temas e palabras tabú, entón, bueno, pode ser interesante como unha expresión escrita pautada. É unha cousa que non dixen na fala espontánea, ten unha dimensión interesante que é que podería nos servir para, ao mesmo tempo que contribuímos a Common Voice, podemos facer, por exemplo, unha avaliación oral da competencia oral do alumnado, porque, por exemplo, podemos ir un por un na aula para fazer, eu que sei, unha prova de oralidade, precisamente. Entón, que falen un minuto, improvisando un minuto. As preguntas da fala espontánea están pensadas, creo, para falar 15 segundos, 20 segundos, 30 segundos, é dicir, a idea é que sexen preguntas curtas, non? Entón, un minuto serían 2, 3 preguntas. Cada alumno responde 2, 3 preguntas, improvisando, e nos recollemos información sobre como el improvisa sobre esas preguntas, información oral para avaliarlo oralmente, e el ao mesmo tempo está contribuindo a Common Voice. Por exemplo, isto sería unha aplicación bastante interesante. Pero unha maneira de ir un pouco máis alá do que propoñen as propias tarefas de Common Voice xa en por sí de seu, sería deseñar un proxecto de aprendizaxe de servizo. Claro,
contribuir a Common Voice implica poñer os nosos coñecementos, os do alumnado, os nosos coñecementos lingüísticos na grabación e na validación ao servizo do ben común, non? De colaborar para que o galego teña unha presenza destacada, o galego que é de todos teña unha presenza destacada nas tecnoloxías. Entón, que pasa? Que iso, lóxicamente, é un proxecto de aprendizaxe de servizo e podería diseñarse, non sei, podería ser cousa do centro, podería ser cousa do departamento, podería ser cousa da materia, non podería ser un mes, podería ser un trimestre, podería ser un curso inteiro, isto podemos diseñalo como que iramos. Entón, que se fai aquí? Pois poñemos un número, por exemplo, de cousas que se poden facer. Pois este trimestre temos que facer 500 grabacións de frases lidas e 500 validacións de frases que leu outra xente. Entón, pois, hai que chegar a ese obxectivo, podemos poñer recompensas ou non, podemos facer incluso despois organizar actividades complementarias tipo pois unha competición, non sei que, un maratón de grabación, un maratón de validación que fai a USC, por exemplo, fai validatóns, que son maratóns de validación Common Voice. É dicir, dá moitas, e parece unha maneira moi interesante de ir un pouco máis alá do que ofrece a propia plataforma. Interesante dicir daqui é que hai maneira de medir na propia plataforma a validación de frases lidas e a grabación de frases lidas. É dicir, o alumnado rexistra se ten un usuario e nós podemos consultar cantas frases grava e cantas frases valida. Vale, na fala espontánea aínda non hai un sistema de contabilidade na plataforma e na transcripción creo que tampouco. Pero nesas dúas, na validación e na grabación de frases lidas do corpus de lectura, sí. Isto é interesante tamén para temas de avaliación. Vale, e despois, claro, Common Voice que é un repositorio de datos de moitas linguas. Entón, este contido de linguas do mundo, linguas da Península Ibérica, é o contido ideal para traballar con Common Voice. Descargamos os datos de Common Voice, como vimos antes. Seleccionamos varias linguas, non? Audios de varias linguas. E despois podemos traballar con iso como que iramos. Eu dou aquí dúas opcións. Podemos, por exemplo, darlle ao alumnado, isto funcionou, a mí funcionou moi ben esta actividade. Podemos darlle, por exemplo, ao alumnado unhas etiquetas, unhas tarxetas cos nomes das linguas que van escoitar e eles teñen que identificarlas, poñemos os audios e teñen que irles identificar, unha cousa tan sinxela como iso, encantoules. Por que? Porque podemos incluso darlle unha dimensión competitiva, pois o que acerte máis non sei que, ou que, non? Entón, é unha tarefa crea interese. Despois estaban moi predispostos a escoitar a explicación sobre esas linguas e de onde é, e por qué, e logo profe, vale? Entón é unha tarefa, a verdade, que é bastante interesante. Outra opción, por exemplo, é que intenten relacionar os audios que escoitan entre eles, creando como familias lingüísticas, por exemplo. Isto é unha boa opción tamén, de que expliquen, logo por que se parece este audio a este audio, que teñen en común, que non, e por que se dá, non, iso pode ser interesante, vale? Outra cousa interesante, Common Voice ten moitos datos sobre as linguas que ten, non? É dicir, sabemos cantas horas hai gravadas, sabemos cantas horas hai validadas, sabemos canta xente falou, colaborou, sabemos un montón de cousas. Entón, isto dá pé a facer unha análise comparada deses datos, non? Escollemos 10 linguas, 12 linguas, 15 linguas, 5 linguas, da igual, facemos unha análise comparada deses datos e a partir de aí pode xurdir unha reflexión, non? Que relación, eu apunto aí algunhas preguntas, pero que poderían ser moitas outras. Que relación hai entre o número de falantes dunha lingua e a súa presenza en Common Voice? É proporcional? Non é proporcional? Non é proporcional, xa vos lo adianto eu. Que consecuencias ten para unha lingua non ter datos digitais abondos? Se as máquinas non entenden a túa lingua, que dereitos se perden? Non? Que non podemos facer se unha máquina non nos entende cando lle falamos, por exemplo? Non? Debates. O mesmo que facíamos coas linguas a nivel internacional, podemos facelo a nivel peninsular, por exemplo, non? Neste caso, a actividade sería poñer os audios, eu diría de escoller varios audios de cada lingua, ademais, a poder ser, ir un pouco a pillar, é dicir, que ao mellor haxa audios nos que unha lingua pode recordar a outra, vale? Entón que intenten, lóxicamente, saber que lingua é cada unha. Non van ter problemas en identificar galego, lóxicamente portugués e castelán, poden ter algunha dúbida co catalán e co éuscaro, e despois o problema ímolo ter sobre todo, sorpresa, co asturiano e co aragonés, porque para empezar, a maioría non van saber nin que existen esas linguas.
Non, entón, a raíz de aí podemos falar de que trazos sonoros axudaron a identificar a lingua. Hai algún que resultase máis difícil? Sí, o asturiano e o aragonés vai pasar. Por que pode ser? Por que pode ser? E aí xa temos o debate sociolingüístico, non? E despois poderíase combinar tamén con outra actividade de ver, pois iso, cantas horas ten cada lingua da península, cantos falantes contribuíron, non, etc. Vale, outra cousa interesante pode ser, claro, o proceso de validación pode ser unha finalidade en si mesmo, non? Entón, a finalidade é validar os fragmentos para o corpus, pero pode ser un medio para traballar a dialectoloxía. Entón, o que podemos facer nese caso é, cando estamos validando, o que facemos é anotar, por exemplo, mandamos ao alumnado facer 20 frases, 15 frases, 25 frases de validación. Cando se está facendo, en cada frase ten que anotar trazos dialectais que viron nesa frase, non? Ao final, cando acaban a validación, o que fan é analizan, por exemplo, a que área pode pertenecer cada unha desas frases, non? E despois podemos ver, pois iso, hai algunha cousa que estea sobre-representada no corpus, vai ser o estándar. Que consecuencias ten? Que pasa coas variedades dialectais? É dicir, de aquí tamén poden sair bastantes debates. E as dúas últimas son menos interesantes, que son utilizar o corpus de preguntas da fala espontánea para provocar debates na clase, que isto podría ser en galego ou noutra materia, e tamén para facer entrevistas en traballos de recolle de patrimonio. Entón, para ir rematando, claro, consideramos que o galego ten aínda unha escasa presenza nas tecnoloxías lingüísticas, pero que grazas a traballos como o do proxecto NOS e ao traballo colaborativo tamén de todas e todos nós, bueno, esa presenza está en expansión, non? E chamounos a atención, creo que aos dous, o aproveitamento didáctico que se pode tirar destas ferramentas, porque, como dixen antes, en principio hai cousas que non son intuitivamente fáciles de dicir, que fago con isto na aula, non? Pero sí que hai un gran potencial destas ferramentas de voz. Ademais, interésame recalcar isto porque normalmente cando falamos de inteligencia artificial pensamos no texto, nos chat GPTs, pero hai outras inteligencias artificiais que nos poden ser moi útiles nas linguas, non? Claro, temos unha integración pendente destes modelos do proxecto NOS en, por exemplo, axentes didácticos por voz, que eu poida falar cun axente que me entenda, que me corrixa, por exemplo, non, iso non se di así, é mellor dicir, non, como pasa co inglés ou co portugués ou co castelán. E, lóxicamente, parecenos de moita relevancia traballar con estas ferramentas na aula porque achegan prestixio á lingua. É dicir, o galego é unha lingua normalmente apartada, é dicir, non indexa normalmente innovación nin tecnoloxía, non? Entón, traballar isto na aula de galego parecenos especialmente pertinente por ese prestixio. E nada máis, moitísimas grazas. Pois chegamos ao remate. Eu son Celia, o modelo de CTS creado polo proxecto NOS, e agradecemos moito a vosa asistencia e a vosa atención en nome de todo o proxecto. Ata outra. Moitas grazas.